Segundo explicou a concelleira Ana Barreiro, o anterior goberno do Partido Popular sempre tivo entre as súas prioridades os asuntos sociais, atendendo ás directivas de contratación que empezaron a dar unha maior posibilidade ás administracións públicas para que puideran reservar o dereito a participar nos talleres protexidos e operadores económicos, para que unha parte das contratacións puideran reservarse a unha serie de operadores cun marcado carácter social, acadando unha contratación pública máis responsable, deixando de lado o lucro e o criterio prezo como referencia principal. Creemos que a administración local debe dar oportunidades a todo o mundo, as capacidades son moi variadas e hai tamén que dar e poñer ese caldo de cultivo para que todo o mundo poda demostrar que é capaz de facer un traballo, non? Desta maneira, que queremos? Queremos demandar ao Concello de Ribeira que blinde esas oportunidades para as persoas. Con este tipo de iniciativa sería como aportar un porcentaxe desa contratación e obligar ao Concello a que vaya destinadas esas axudas para este tipo de empresas. Segundo o Partido Popular, en Ribeira e no resto da comarca existen unha serie de entidades do terceiro sector que cumpren perfectamente con estas características, en clara referencia a Ámbar ou a Amicos, que poderían beneficiarse desta medida.